Vostede carece de legitimidade e unha vergoña nacional que vostede sexa o presidente do órgano executivo do goberno por moitos votos que teña, obtidos por moitos votos que teña. Unha cousa son os votos e outra cousa é a legitimidade. Remate. Cando vostedes... Remate, por favor, señor Beiras. Silencio, por favor. Vostedes votaron en contra dun informe remate, por favor, das señor Nacións Unidas sobre os dereitos humanos proclamados por a OTAN. Votaron en contra a respecto da lei iniciativa legislativa do BNG para reformar a lei famosa da amnistía, verdad? Votaron en contra. Remate, vostedes señor non respetan os dereitos humanos. Vostedes non saben que é democracia. Vostedes son unha vergoña e a xente de aí fora... Remate, por favor, señor Beiras. Hoxe, se houvese eleccións, vostedes acaban o 20% como moito. Señor Beiras, remate. Silencio. Cuidado, señor Beiras. Cuidado, señor Beiras, chámolle orden. Señor Beiras, chámolle orden por primeira vez. Señor Beiras, chámolle orden por segunda vez. E lle advirto que se lle volvo chamar orden o expulso. Non quero volver a exemplos pasados que sucederon neste hemiciclo bastante desagradables. Debería vostede comportarse, porque é usted un diputado veterano. Polo tanto, ten dúas chamadas orden e a outra supón expulsado. E usted non entre na cuestión, senón lle acabo chamando orden tamén a vostede. Non entre na cuestión. Grupo Parlamentario Socialista, señor Méndez Romeu. Ben, pois,